Bueno, como creo que nos alongamos un poquinho, ahora temos uns minutiños para... Xa non imos facer a pausa para descansar un pouco. Se tedes alguna pregunta que facernos os que estamos, os que participamos da mesa. María, se queres vir para aquí, tamén. Una pregunta con respecto a los pasquines y todo lo que es la difusión de folletos de guerra y demás. No planteamos ningún tipo de limitación en tiraje, pero en lo que son las litografías que encontraste en Ávila, Salamanca, etcétera, de la guerra, ¿hay algún dato sobre el tiraje de esas litografías? ¿Qué tiraje se hacía? ¿El número? Más o menos no hay documentación sobre eso. A ver, datos algo aproximados, no. Es un poco rara mi pregunta. A ver, falamos no nivel de... álbum al general Miaja, único ejemplar, vale. Solo originales. Vale. Fixérono, preparou Pérez Contén, Souto participou, pero quen vai a buscar realmente a aportación de Souto? Eran obras orixinais de escritores e tal. Eso é un extremo. Madrid, álbum homenaje a la gloriosa capital de España, donde vos enseñei unha acuarela contra o final. Pois probablemente 15 ou 20 mil exemplares. Probablemente. Porque un mes despois da inauguración do pabellón español en París, unha das cartas que teño por aí falaba, non sei, como dicindo, levamos un mes e levamos vendidos 9 ou 10 mil exemplares. Entre un extremo e outro, pois sitúate. Un álbum de dibuixos de guerra de, por exemplo, Galicia Mártir, de Castelao, foi o máis vendido. Pero tamén foi... A ver, a mí o que me contaba a xente en Valencia, a xente que aínda recordaba aquelo, é que Galicia Mártir foi un auténtico bombazo. A xente compraba, a xente queríao. Entón, Castelao deixou que varios organismos ao mismo tempo o editasen, e como ademais estábamos no ano 37, todas se consideran primeiras edicións, grandes, pequenas, entón, probablemente despois do de Madrid, algún homenaje, etc., probablemente o seguinte foi Galicia Mártir, que non me extrañaría que fosen algúns miles de exemplares, non me atrevo a decir máis de 5, pero probablemente miles de exemplares. Sin embargo, de todo o resto de álbumes que estamos falando, vamos a pensar en centos de copias que poidan circular por aí. Falouse incluso de que Souto publicou un álbum en Bruselas que se chamou España e hai referencias sobre él, pero nin se conservan copias salvo algunha litografía solta que resulta ser algún dos dibuixos de guerra do álbum que se editara aquí. Debe ser unha reedición porque nunca máis poden atopar un segundo álbum de guerra de Souto. Estou me desviando. Estábamos falando de... número de exemplares. Sí, no, o sea, llegamos a la conclusión por deducción, porque ni por información ni por numeración, entiendo. Vale. No, vale. Non son numerados. Vale. De todas formas, xa que falamos de eso, eu é que son así. A min gustame facer este tipo de cosas. Eu teño esta edición do ano 77 de dibuixos da guerra de Arturo Souto. Teño tamén o libreto que editou Isaac no 77. O que editei eu, o meu primeiro traballo, no 84. Os dous que fixemos no ano 2002. Por suposto non trouxen o catálogo da Fundación Barrio, porque ademais é pesadísimo. Pero bueno, como curiosidade teño un libreto do ano 32, Macois, ilustrado por Souto, non atopei dous ou tres máis que teño, e teño unha primeira edición de Galicia Mártir, porque, por si alguén neste momento, lle apetece telo nas mans. A mí é que me gustan este tipo de cousas. Pois é unha primeira edición. Houve primeiras edicións con láminas soltas, máis grandes, esta é máis ben pequena, e tal, pero bueno, é unha edición do ano 37, por tanto, ahora, cando acabemos de falar,
por favor, curiosidades, porque a mí realmente estas cosas sé que me dan. ¿Teño de manicomio? Manicomio teño, pero non sei onde teño, eu tamén o teño. Manicomio, Hernán está acá, porque además ten unha... é un número importante de ilustracións. Sí, sí, sí. Pequenos, esas dúas que ten así, sí, parecen como acuarelas metidas, y bueno, son increíbles. A propia portada, sí, sí, o colorido que ten e tal. Sí, sí. O primeiro que fixo este señor Pérez Contelo, o primeiro día que fun a falar con él, no, minto, o primeiro que fixo para a segunda entrevista que tiven con él foi terme ali todo fotocopiado, manicomio de Hernán Tequetá. Estaba fotocopiado en blanco e negro daquela, pero despois eu conseguín tamén un exemplar. Que eu teño en algún arcón, non fallado. Alongámonos moito, si, non? Bueno, tínhamos que acabar bueno. Bastante antes, si, sí. 8:15 que marchar. Se non tedes ninguna cuestión máis? Non? Bueno, pois simplemente reiterar de novo o meu agradecemento tanto a María como a Paulo. Penso que foi moi didático, moi ilustrativo da obra de Souto. Moitísimas gracias a vos. Gracias.